O Concello de Xunqueira de Espadanedo organiza estes días o 11º encontro de cacharreiros de Niño d'Águia, unha cita que desde as súas orixes tense consolidado como referencia clave para o sector da olería galega e internacional. Desexar que estes días teñamos moita xente ao rededor que participe, tanto adultos como nenos pequenos, e que poidan saber o traballo que está detrás e o valor que teñen as pezas de artesanía, porque a veces falamos de que son caras, pero sin conocer o proceso de traballo non podemos saber o traballo que hai detrás delas. A programación ofrece demostracións, obradoiros, venda directa e visitas guiadas ao museo para dar a coñecer a historia e evolución da olería tradicional en Galicia. Cada ano, a mediados de agosto, a aldea de Niño d'Águia, coñecida pola súa tradición oleira e repercusión na olería tradicional, serve como punto de encontro de profesionais e apaixoados desta forma de arte. O museo convértese no eixo vertebrador das distintas actividades programadas cun obxectivo: despertar o interese nos asistentes e crear neles unha perspectiva de protección e admiración por este oficio xa case desaparecido. Que temos unha olería preciosa e este patrimonio cultural. O que nunca echaron ao barro, levaron a hora e pono na esquina da casa, antes se usaba para auga, agora se utiliza para outros fins, pero de feito é cultura, é patrimonio. Desde Homo sapiens para aquí o máis importante do ser humano foi e será a olería.